Estou aquí como, bueno, pois un aficionado que nunca pasou a profesionalidade. Unha persona que fixo unha colección de superoitos, fundamentalmente familiares, pero que como, bueno, pois tiña unha certa militancia política, fun facendo tamén cine da transición. Cando todo se movía moitísimo e tiñamos unha ilusión enorme que íbamos a cambiar as cousas. Logo nos pasou como os portugueses tamén. Eles si fixeron a revolución, nos fixemos unha transición, unha cousa así un pouco descafeinada, pero ao final acabamos os dous no mesmo sitio. Presento 3 películas. Unha primeira película foi montada en Super 8, con as dificultades que isto ten, e como xa non conservaba o audio original, fixen un novo audio. A segunda película é unha película Super 8 que fixemos en unha festa que se fixo por o 90 cumpleanos de Dolores Ibárruri, a Pasionaria. E a terceira película foi realmente unha proxección de diapositivas. A fixemos para proxectar en aquelas movilizacións que se fixeron contra da permanencia de España na OTAN. A idea de retomar o arquivo dende o presente para facer esas análises